Acabas de tocar nunha clave perfecta e me dirixo á cámara especialmente para se nos ve xente, xa non só consumidores de a pé, senón xente que poda estar vinculado a administracións locais, que poda ter unha capacidade directa de xestión no seu entorno, no seu concello, que sexa, bueno, pois estén en partidos políticos ou estén na parte administrativa, que en moitas ocasións vamos por certas cidades e dis, hostia, como cortaron esas árbores, como cortaron, o sea, como acaban de facer unha agresión en ese espacio, que ao final o componente vegetal nun entorno urbano é increíble, termorregulador, que axuda a reducir as temperaturas, Total. de benestar, un espacio de recreo, de ocio, tranquilo, o sea, non é só ornamental, que parece que as árbores só son ornamentais, agora nos dedicamos a plantar plataneiros en andinas porque son fácil Xa. mantemento e esquecemos ter un ecosistema que se está de forma natural, fácil de conservar, porque é o ecosistema que está aí. Entón, sí que aproveito o que acabas de decir, ti notas que nas cidades non se coida como se deberían os espacios verdes ou son moi reducidos? O sea, que son reducidos, por suposto. Porque, por exemplo, creo que Santiago ten moitos espazos verdes para o que é a cidade que é. Pero, non sei, cando vexo noticias de imos talar todas estas árbores, porque pola razón que sexa, o sea, a vagancia que ten, pois neste caso, bueno, pois o entorno político en coidar da súa cidadanía, porque isto é coidado, o sea, ter un espazo verde é coidado, é preocuparse, é de repente manter un lugar saudable. A min, evidentemente, preocúpame mogollón, porque que non solamente eso, as árbores agarran as terras, o sea, o sustentan todo, entón que non se lles estea dando o valor que teñen. É unha cidade como que eu creo que debería ser por lei, tanto porcentaxe de zona verde por habitantes ou por zona de cemento. Se non estamos construindo un mundo que vai morrer, o sea, pola calor ou pola falta de o que sexa, o sea, as árbores producen evaporación, é como todo, é un sistema que funcionaba, nós estamos cambiando algo que funcionaba a algo que, bueno, xa estamos vendo que vai deixar de funcionar nalgún momento. Sobre todo para nós mesmos, o sea, estamos sendo o ser vivo que entra en ese ecosistema alterando por completo, pensando que nos beneficia e o que está facendo estamos alterando, como, bueno, pois un ser, ainda que sona un pouco feo, pero é así, canceríxeno, non? Que altera e degrada enormemente o ecosistema no que Somos unha che... plaguiña. Un pouco, totalmente.